saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Expectación en Cabo de Cruz ante a detención do expatrón maior e a expresidenta da agrupación de mariscadoras por presuntos delitos fiscais. A Consellería do Mar e a Asociación do Cerco de Galicia achegan posturas e adotarán medidas para mellorar os sistemas de comercialización. O Consello Local de Pesca de Ribeira reclama un trato igualitario para as embarcacións galegas que sofren a competencia desleal da flota portuguesa. A investigación iniciada polo Ministerio Fiscal durante o mandato de Carmelo Vidal á fronte do Pósito crucense saldouse coa súa detención. Axentes do Seprona e da Garda Civil de Boiro realizaron durante toda a xornada un minucioso rexistro tanto na sede da confraría como na vivenda de Vidal co fin de atopar indicios da súa presunta actividade delictiva que pasaría por apropiación, falsidade e malversación de caudais públicos. O rexistro e a detención de Carmelo Vidal, así como da que fora a súa man dereita como presidenta das mariscadoras Hermitas Pérez, xerou unha enorme expectación no porto de Cabo, onde ao longo da mañá vivíronse momentos de tensión. Os mariscadores que volvían de traballar preto das 10 da mañá atoparon a lonxa pechada e sitiada pola Garda Civil, que non concluíu o rexistro da confraría ata pasadas as 2 da tarde. Non se sabíamos nada, nós hoxe fomos para mariscar aquí a Barraña sin sabermos máis nada. Cando viñamos, pois topámonos con que tiñamos a lonja sin poder pesar, aquí non sei cantos coches da Guardia Civil registrando a cofradía e mentre non abriron non podemos pesar, levamos aquí desde as 10 da mañán. A actual patroa maior Raquel Souto estivo presente nos labores de rexistro que se saldaron con numerosa documentación requisada, tal e como comentaron varios membros do Pósito que presenciaron o operativo. O que vin aí levar un montón de caixas. Imagino que levarían ordenadores, discos duros e papeles, imagino. Aquí, polo que nós estivemos vendo, unhas cuantas caixas, polo menos 5 ou 6 caixas vinas pasareu para o furgón blanco, do que sacaban da cofradía, pedían discos duros, será para sacar o que hai aquí. O único tamén sabemos é que sei que levaron a secretaria para declarar. A longa etapa de Carmelo Vidal á fronte do Pósito durante 23 anos non estivo exenta de polémicas. O colectivo crítico de mariscadores que agora ocupa a directiva sempre denunciou as presuntas irregularidades nas contas. De feito, a presente investigación xurdía a raíz dunha denuncia presentada hai 3 anos por un grupo de profesionais da entidade. O único que queríamos era un pouco de claridade nas contas, un pouco de democracia dentro da cofradía. Levamos protestando moito ante a Xunta, facendo manifestacións e tal, e agora por fin temos un pouco de luz. Pois isto empezaría con máis 3 anos. Non nos presentaban as contas opacas e tal, pedimos a Santa Xunta e tal, e ainda así houve que pedir judicialmente. A forma de tumbar isto foi un pouco denunciar ante a Fiscalía e máis a Hacienda, que imagino que son os que están ocupando ahora un pouco disto. Polo momento, a investigación continúa aberta, aínda que non trascenderon máis datos, posto que se decretou o segredo sumarial. A Consellería do Mar convocará a Comisión Sectorial do Cerco do Consello Galego de Pesca para abordar, en colaboración co sector, a mellora no sistema de comercialización das especies desta flota. Este foi o compromiso adoptado pola titular de Mar na xuntanza mantida cos representantes da Asociación de Armadores do Cerco de Galicia, a que tamén asistiu o secretario xeral de Pesca do Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, Andrés Hermida. Creo que foi unha reunión larga onde se pudo falar de todos os temas que a eles lles preocupan. Creo que estamos na mesma línea de todos entender que é necesario mellorar o noso sistema de comercialización.
nesa línea se iban eles traballando. Eu tamén adquirín o compromiso de convocar a toda a comisión do cerco do Consello Galego de Pesca para poder falar de como mellorar o sistema de comercialización e poder facer que as nosas pesquerías sexan máis rendibles no tempo, e nesa línea estamos a traballar. A principal demanda do sector refírese ao establecemento dun tope diario de 6.000 kilos de xurelo por embarcación, norma que debería ir acompañada dun regulamento que garanta o seu cumprimento por parte de toda a flota. A Consellería baralla tamén outras alternativas como o establecemento de épocas de parada. Durante a reunión analizáronse tamén os datos estatísticos do incremento progresivo das cotas que, segundo os datos da Consellería, teñense incrementado nun 52% ao longo dos últimos anos. Eu creo que foi unha reunión productiva, unha reunión onde se puxeron en claro cuestións que parece que aínda tiñan en dúbidas, unha reunión onde se puxeron en riba da mesa os datos e a necesidade de que estamos traballando hacia unha pesquería máis sostible no tempo e se levan incrementado as posibilidades de pesca ano tras ano. Somos conscientes que aínda non son suficientes todas as cuotas que temos, pero a verdade é que nos últimos anos se ten producido, pois no caso do cerco, un incremento do 52% das posibilidades de pesca. Polo tanto, o que temos que facer é mellorar ese sistema de comercialización e conseguir que, como digo, pois a mar se vaya a buscar cada día máis posibilidades de cartos e non tantos kilos de peixe, non? Si todos estamos nun desenvolvemento sostible das pesquerías, pois é o que se tende en todas e o cerco non é unha excepción máis. Esta xuntanza marca o inicio das conversas entre sector e administracións tras a concentración celebrada este sábado ás portas da residencia oficial do presidente da Xunta. De momento, a Cerga suspendeu o seu calendario de movilizacións á espera de chegar a unha solución definitiva da man da administración que permita facer rendibles as pesquerías da Xarda, Xurelo e Sardiña. Tanto a flota do arrastre como a do cerco de Ribeira denuncian a competencia desleal derivada do acordo pesqueiro entre España e Portugal, que lles permite aos barcos lusos faenar no Atlántico noroeste en condicións máis vantaxosas. A maior parte de cota con que contan os barcos portugueses súmase o feito de que poidan traballar durante a fin de semana. A este respecto, a flota galega solicita que se lles proíba descargar os sábados e os domingos, ou pola contra que se lles autorice a facelo tamén ás embarcacións galegas para poder competir en igualdade de condicións. A desventaxa que temos a flota de arrastre máis do cerco con respecto á flota portuguesa que traballa do noso caladero cun convenio que ten España con Portugal. Vamos a solicitar que por lo menos haya esa desventaja tan grande que temos os españoles con respecto aos portugueses do fin de semana. Que eles poden traballar o fin de semana, que nos podamos traballar o fin de semana, ou que proíban eles traballar o fin de semana como nos proíben a nós. Para facer oír as súas demandas, o sector convocou unha xuntanza do Consello Local de Pesca, na que se acordou solicitar unha reunión coa Conselleira do Mar para trasladarlle as inquedanzas destes profesionais. Outro dos asuntos que abordarán con Rosa Quintana é a recente sentenza da Audiencia Nacional que declara nula a orde aprobada polo Ministerio en xullo de 2013, pola que se establecía o plan de xestión para os buques do Caladoiro do Cantábrico Noroeste. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. O deputado do Bloque Nacionalista Galego, Daniel Rodas, mostrou a súa preocupación pola situación pola que está a atravesar o sector pesqueiro galego, a consecuencia das políticas que está a levar a cabo o goberno do Partido Popular. Así fixo referencia aos problemas derivados pola mortandade do berberecho na ría, que obrigou a moitos mariscadores a ter que acollerse ao paro polo peche do libre marisqueo. O marisqueo tivo que cerrar a finais de xaneiro, donde está a sufrir unha situación que non se dá enfrentado baixo ningún concepto. Teño que lembrar que desde o 2012 está detectada un parásito que provoca a mortaldade do 100% do berberecho, que é a martelia. Desde o 2012 que hai informes científicos que din que este é a causa e ata o día de hoxe non hai en riba da mesa ningunha medida nin para loitar contra este parásito nin para
intentar desenvolver unha política de recuperación dos bancos marisqueiros, nin siquera para dotar, ante a imposibilidade de poder traballar, ante a posibilidade de poder sobrevivir, con un paro que lles permita facer unha travesía neste tan longo deserto. Rodas criticou tamén o mal reparto dos fondos europeos destinados ao sector do mar, que, segundo el, son investidos de xeito desafortunado e non van parar precisamente ao fortalecemento do noso modelo productivo. Estamos vendo con unha altísima preocupación como estes fondos non van a ir destinados para afortalar o noso modelo productivo, senón que van a ir nun sentido totalmente contrario, como pode ser o desenvolvemento dun novo modelo de acuicultura e de peixes que están pensados para uns capitais que veñan de fora, deixando ao pairo unha vez máis o que é o noso sector da miticultura, que na ría de Arousa pois é fundamental polo número de empregos e pola riqueza que está a xerar. Na Pobra tamén se pronunciou sobre o incremento dos roubos nas instalacións portuarias. Segundo ela, a aposta da Xunta vai máis cara á realización de obras cun marcado fin electoralista, como acontece coa futura lonxa de Ribeira, desatendendo o mantemento e a vigilancia no resto dos portos. E a indefensión que está a sufrir o sector, onde se visualiza unha vez máis a aposta do Partido Popular, neste caso de Portos de Galiza, como concentra todo o investimento de portos en obras que teñen un carácter eminentemente electoralista, como vai a ser próximamente a inauguración da nova lonxa de Ribeira, mentres o que é o mantenemento ordinario dos portos queda totalmente abandonada. Aquí tedes un caso palpable, non hai máis que ver ali como se ve como están os accesos totalmente desmantelados, ningunha das portas funciona e non é extraño que salten os medios de comunicación sucesos como os acontecidos esta semana de que os traballadores pois lle desfalcan en dúas embarcacións máis de 20.000 euros en material que tiñan dentro das embarcacións. Este xoves a cafetería da Estación Marítima de Vilanova convértese nunha realidade. A autorización recaeu finalmente nun empresario da vila que poderá explotar este servizo durante os vindeiros 3 anos. As miñas teimas era tratar de darlle unha utilidade, unha explotación, poñer ao servicio dos usuarios do porto e do público en xeral. Con esta autorización de Portos de Galicia, o Porto de Vilanova engade un novo servizo para os seus usuarios, pero queda un pendente, dotalo dun surtidor de combustible. O servizo foi adxudicado hai 3 anos, mais aínda non comezou a funcionar. Poñer en marcha a prestación dese servicio o antes posible, que iso supón sacar un concurso para outra instalación desas características, pois o faremos. De feito, estuvemos xa analizando posibilidades. Ademais deste servizo, o ente traballa para dar máis contido á estación marítima. Desta volta sería xa pensando no 2016, no marco do proxecto europeo NEA 3 de promoción do nautismo. Ubicar aquí, en parte desta instalación, pois todo o que ten que ver coa promoción, coa información do ocio marítimo, de actividades de ocio marítimo, de rutas marítimas, de navegación, incluso de cabotaxe, que son accións que estamos preparando na parte que Portos de Galicia é socio dese proxecto. Na súa visita, José Juan Durán falou tamén de outras intervencións que está a realizar Portos de Galicia en portos das rías de Arousa e de Pontevedra. Ao redor de 9 peiraos beneficiaránse destes investimentos, pensados para mellorar a seguridade dos profesionais e o mantemento e conservación das instalacións. Unha serie de actuacións de mantemento e mellora en pantaláns, reparar diversas deficiencias que cos temporais se ocasionaron en estas estructuras flotantes. Se van a sustituir taboleiros de madera, se van a sustituir flotadores, rodillos, abrazadeiras. Para esta actuación, o ente autonómico destinou preto de 100.000 euros, unha inversión que se completará coa reparación de balizas nestes portos por un importe de máis de 25.000 euros.
O apoio ao deporte base é unha das premisas do Concello de Boiro, que xunto coa Deputación da Coruña chegou o financiamento necesario para adquirir esta furgoneta para o Club de Piragüismo Rías Baixas. Un vehículo moi necesario para a entidade que precisa desplazar tanto os deportistas como o material os numerosos campeonatos nos que participa tanto a nivel nacional como internacional. Tenemos la suerte de poder estrenar una nueva furgoneta que para nosotros es un gran hito. Para un club de piragüismo las furgonetas son imprescindibles porque hay que desplazarse a todos los sitios y no solamente llega a conllevar a los deportistas, sino que viajamos con muchísima impedimenta. Un barco tipo K4 mide más de 10 metros de largo, así que tenemos que disponer de un remolque pesado, una embarcación que mide más de 5 metros para cada piragüista, y a veces las distancias a recorrer son largas. Entonces, en aras de la seguridad y de la comodidad de los chicos, es imprescindible tener una furgoneta en buen estado. Por otra parte, para nosotros es inabordable. Somos un club modesto, un club que se dedica al deporte escolar y nosotros nunca tendríamos los medios suficientes, ni siquiera con los patrocinadores privados, para poder acometer una compra de estas características. O apoio das administracións, das familias e o esforzo de deportistas e adestradores conseguiu situar ao club na elite do piragüismo, contando nas súas filas cun campeón do mundo, Cristian Silva. Hai tamén que reconocer que daqui xurxeu, foi a alma mater o nacemento dun actual campeón do mundo en K4, que é Cristian Silva. ¿No? Para nós é un placer estar hoxe aquí, un orgullo, presentando esta nova furgoneta. O club agora dispón de dúas furgonetas, co cual podo desplazar 18 personas, dos que 18 van a ir a este campeonato de España en busca de bons resultados para o deporte de Boiro. Hai que agradecerlo sobre todo isto á Diputación, que financia esta furgoneta con 10.000 euros, a mitad do seu presuposto, que tuvo un costo de preto de 20.000 euros. É unha moi boa furgoneta, prácticamente nova, e despois a colaboración do Concello para conseguir o resto da financiación xunto cas as empresas que financian esta propaganda. Por diante teñen agora novos retos e obxectivos como o Campeonato de España de Inverno que disputarán esta fin de semana en Sevilla, aínda que a principal meta do club é seguir formando novos deportistas dende a base. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.